Hai 15 días constituíase en Esteiro unha plataforma veciñal para a recuperación da illa da Creba. Aínda que foi rexistrada como ben privado hai un século, non foi ata a década dos 80 cando comezaron as movilizacións veciñais ao ver como se construía unha casa, un embarcadoiro e outras instalacións que non contaban coas oportunas licenzas. Movilizacións que agora se retoman para conseguir que a Creba volva a formar parte do patrimonio público. Estamos poñendo toda a maquinaria posible, intentando abarcar todos os sectores e todas as accións que se poidan levar a cabo, pois, dende implicar a veciñanza, dende as institucións, tanto dende o Concello, tanto dende o Parlamento, o Congreso se fai falta. Toda a maquinaria vai se poñer a funcionar para volver a ter a Illa da Creba en mans públicas. Bueno, creouse fai 15 días unha plataforma que é pola defensa e recuperación da Illa da Creba. Aí estamos involucrados tanto todos os veciñanza de Esteiro como queremos meter ahora tamén a todos aqueles que queiran asinar para a recuperación da Illa da Creba. Estamos nese traballo, estamos recollendo as firmas e queremos que é moi simple, é traer a illa ao noso porque é nosa. En vista de que continúan a executarse na zona traballos sen permiso, como unha serie de instalacións eólicas e fotovoltaicas, e mesmo se oferta a illa en alugueiro como destino vacacional, o BNG pedirá explicacións no Parlamento a todos os organismos implicados. É dirixida, por un lado, á Consellería de Medio Ambiente, preguntándolle, efectivamente, por todas as salvagardas medioambientais que debe haber en un espazo que está declarado precisamente como espazo natural protegido desde os anos 90. Tamén a Consellería do Mar, porque a Consellería do Mar informou negativamente no seu momento ao Ministerio de Medio Ambiente sobre unhas obras que hoxe están aínda feitas, a pesar de que hai sentenzas que di que hai que retirar esas obras e que hai que volver ao seu estado orixinal. Tamén a Consellería de Industria e Comercio, porque perplexos estamos de que haxa anuncios en páxinas de internet de que a propia Illa da Creba se anuncie como a Creba Private Island. Dende o BNG demandan tamén que se realicen estudos sobre a illa e a súa contorna para poder incrementar a protección sobre este ben natural.